A pesar de que xa está permitida a apertura de terrazas, o certo é que a maior parte da hostalería de Ribeira permanece parada. Os hostaleiros optaron por agardar a fase 2, que previsiblemente se iniciará o próximo luns, cando ademais das terrazas estará permitida a apertura do interior dos locais con aforo limitado. Entre semana abrirán ata as 12:30 da noite, mentres que fins de semana e vésperas de festivo terán como límite as 2 da madrugada. Outro dos sectores que eu creo que está traballando en estes momentos con moita responsabilidade e sentido que é a da hostelería, e pensando que en fase 2, como é previsible que Galicia entre, xa van a poder abrir con un aforo limitado e van a poder en estes momentos pois ter determinadas atencións e horarios, pois chegamos a un acordo con todos eles que é o horario desta fase 2, no que vai a ser a diario sean as 12:30 da noite, tanto para o cierre do establecimiento como das terrazas, e o fin de semana sería 1:30 para as terrazas e as 2 para o que é o seu local, non? Polo tanto, en esta fase que non está permitido o ocio nocturno, pois se chega a estas medidas que eu creo que unha vez máis amosan a responsabilidade que está tendo este sector, por outra parte tan castigado pola crisis como a da hostelería. O Concello permitirá, ademais, a colocación de elementos auxiliares nas terrazas que conteñan os produtos de maior venda para facilitar así o servizo e non ter que acudir constantemente ao interior dos locais.